Boas tardes a todos e todos, benvidos á Comisión de Igualdade e Benestar e Emprego do día 13 de decembro, previo ao pleno do mes de decembro. Temos quórum suficiente, señor secretario, perfecto, moitas gracias. En primeiro lugar, acta anterior, correspondente ao día 22 de novembro, teñen algo que non advertiron ningún erro, moi ben, entonces damos a aprobada por unanimidade, moitas gracias. O segundo punto, Programa Ben Ourense de Cooperación Económica coas entidades locais da provincia para o Servicio de Axuda no Fogar básico no exercicio 2019. Bueno, todos ustedes teñen seguramente a documentación que lle fixemos chegar cando se convocou a comisión, pero se lles parece ben, e se queren, pois vou a explicar así un pouco brevemente os cambios que se produxeron no que é o SAF básico para os concellos, vale? Bueno, de todos é sabido que, digamos, o reto demográfico pois é un tema de actualidade, está pois en todos os foros que se precien, tal e como dice a introdución da proposta da presidencia, pois, por exemplo, bueno, falouse do reto demográfico, pois na sexta conferencia de presidentes ou mesmo na Comisión de Despoboamento da FEM, non? Entonces a Deputación de Ourense facéndose eco pois de, bueno, de que debemos digamos, elaborar unha estrategia nacional conxunta frente ao reto demográfico que todos conocemos, pois xa empezou a implementar, e este é un exemplo deso, pois o reto demográfico como un índice favorecedor para aqueles concellos que teñan menos habitantes, vale? Que teñan máis dispersión geográfica, etc. Entonces, digamos que o orzamento do que é do programa de axuda no fogar, que é de casi preto de 1 millón de euros, como ben saben, pois dividouse en dúas partes, unha parte fixa e unha parte variable. A parte fixa, o ano pasado, non sei se se lembran, pero era igual para todos os concellos. E este ano, na parte fixa, é onde actuamos, é onde incorporamos eses índices, o sea, eses criterios demográficos, vale? Entonces, o que fixemos foi clasificar os concellos do grado 0 ao grado 3, sendo o grado 0 sin prioridade demográfica e o grado 3 pois coa máxima prioridade demográfica, vale? O grado 0 ven sendo, así, un resumen moi por encima, por exemplo, concellos de máis de 10.000 habitantes, é dicir, que as circunstancias máis óptimas, que poden ser concellos de máis de 10.000 habitantes, concellos que estén en áreas urbanas según o Atlas Estadístico de Áreas Urbanas do Ministerio de Fomento, ou ben que teñan entre 5.000 e 10.000 habitantes e que non perderan población na última década, vale? E no outro extremo están os concellos de grado 3, que son, por o contrario, pois, concellos que teñen menos de 5.000 habitantes, concellos que teñen menos marxen de maniobra a hora de teñen menos población, polo tanto, non teñen tantos recursos, concellos que teñen pois máis dispersión geográfica, etc. O que vai do grado 1 ao grado 2, bueno, creo que ven bastante ben explicado no que toda a documentación que ustedes teñen no seu poder, pero, bueno, aquí quero decir que a área de benestar fixo un traballo casi de chinos, moi laborioso, porque para determinar se un concello era de grado 0 a un de grado 3, tuveronse en conta datos como a población, o sea, que foran máis de 10.000 habitantes, de que foran entre 5 ou 10.000 habitantes, ou de que sean inferiores a 5.000 habitantes. A situación geográfica, pois, en base a que este pois, en unha área urbana ou rural, etc. Perda de población, pois, nos 10 últimos anos, pois, se perdeu a población e canta. Densidade demográfica, pois, máis ou menos é a población pois, por quilómetro cuadrado, non? Índice de envellentamento, pois se considera así as persoas maiores de 65 anos e menores de 15 anos, e, bueno, fanse aí unhas cuentas que son así un pouco, como se dixen, bastante complicadas, e tamén se saca o índice de envellentamento e a tasa de natalidade, pois que son os nacidos por X número de habitantes, vale? Entonces, en base a todo isto, pois, como dixen, os concellos agrúpanse en grados e en base a esos grados, pois, dótanse cunha partida económica fija que no grado 0 2.000 euros, no grado 1 1.300, no grado 2
3.500, perdón, no grado 1 3.000, no grado 2 3.500 e no grado 3 4.000. Vale? Esa é a parte fixa. E despois está a parte variable que, como xa viña sendo habitual, tense o criterio do decreto 99/2012 de servicios sociales, que xa é como xa viña sendo en anos anteriores. Entonces, en resumen, os concellos que teñen menos recursos, que teñen menos población, que son máis rurales, teñen máis ingresos que os concellos que teñen outro nivel económico, que están mellor situados, etc. En principio, así en general, como sempre, hai que adherirse e antes do 1 de abril a Deputación anticipa o 70% do importe que tal. Tamén lle ven adjunto aí o que lle tocaría a cada concello. Hai unha tabla onde se ven, non sei se fixaron os grados, cada concello por os grados que ten en base a estes criterios que acabo de decir, e a dotación económica en base a esos grados. Penso que non me quedei nada no tinteiro, non sei se teñen algo que... Sí, entenderon máis ou menos todo? Vale, pues moitas gracias. Entonces, pasamos á votación. Votos a favor da proposta? Moitas gracias. Votos en contra? Abstencións? Moi ben, moitas gracias. Moción de urxencia. En primer lugar, temos dúas mocións de urxencia, secretario, unha do PSOE, que entrou o día 10 ou polo menos antes do día 10 ou o día 10? O día 10 de decembro. Entonces, se os parece, primeiro vamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Votos todos a favor, vale? Entonces, ten a palabra. Moitas gracias, Presidenta. Moi boas tardes a todos e todas. Nada, como todos xa creo que leron a exposición de motivos, esta moción trata sobre recursos do Servizo de Atención Primaria na provincia de Ourense. Vou pasar a ler xa as propostas de acordo. A primeira, exixir a Xunta que incremente os recursos humanos en atención primaria e que se implemente unha mellor planificación desta atención primaria no rural, de forma que se distribúan os recursos humanos de xeito eficiente e os profesionais poidan desenvolver a súa función de prevención e promoción da saúde. En segundo punto, que a Deputación de Ourense apoia a demanda que nos trasladou o Concello de Rubiá e que se achega nunha moción. Como todos saben, o Concello de Rubiá houve un problema na atención primaria que, xa todos teñen conocemento, é o que propoñemos no segundo punto. Moitas grazas. Vale, a usted. Algúnha intervención por parte dos grupos? Non. Votamos entonces esta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. E agora temos unha moción do BNG, pero esta moción entrou hoxe, verdad, Ramiro? Sí. Entonces, en primeiro lugar, imos a votar a urxencia... Defender a urxencia. Efectivamente. Vale, defenda entonces a urxencia da moción. A urxencia, igual que o resto das mocións, non podemos presentada hasta hoxe por a mañá. Lamentamos eso, que non vou haber presentado na víspera para poder ter un pouco máis de tempo. En todo caso, basándonos no acordo que tiñamos na Xunta na Xunta de Portavoces a hora de definir a data do pleno deste mes, presentámola para que entre neste pleno como unha moción ordinaria. Eu, se non estou equivocada, me parece que na Xunta de Portavoces había desacordado que entraban as mocións hasta o día 10. Que me correjo, secretario. Sí, creo que foi o que se entonces quedou, o que me trasladaron a mí. Eu non estuve nesa Xunta de Portavoces, pero foi o que se me trasladou. Que ata o día 10 era... Pedir un pouco de flexibilidade, dado que, eso. Pues imos a votar a urxencia. Un pouco de flexibilidade porque, que pensamos que é unha moción que non é complicada, non é problemática e que debería tratarse o antes posible a poder ser entón neste pleno. Pues moitas gracias. En todo caso, imos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Moitas gracias. Queda recitada. Rogos e preguntas. Teñen algún rogo, algunha pregunta? Algún rogo, algunha pregunta? Non. Entonces, vou a contestar a pregunta que me fixo Susana, que fixo o Grupo Socialista na anterior comisión sobre os acordos da Asociación Querendo de Endometriosis. Eu traigolle por escrito
traigolle por escrito, porque non sei, creo que non lle fixeron chegar, traigolle por escrito aquí todo o que a donde se lle dá o traslado, vale, os Sergas, a Consellería de Sanidade, etc. Pero o si lle quero decir, bueno, aparte desto que lle vou a entregar por escrito, que dende a imprenta da Deputación, que se lle fixeron, elaboráronselle xa, o sea, quero decir, isto foi, pois, outubro ou por aí, que se lle elaboraron 2000 dípticos, vale, por parte da Diputación para repartir e facer publicidade e conocemento da enfermedade da endometriosis, que se lle fixeron 300 carteles tamén para repartir nos CIN, nos CIN, nos centros de saúde, etc., nos centros educativos, onde elas consideren necesario, e tamén que se lle fixeron 300 pegatinas para pegar nos espellos, vale? E isto podese facer máis, efectivamente, o que pasa é que, bueno, a imprenta estaba un pouco apurada por o tema do cine, tal e cual, entonces, a medida que elas vayan colocando esta cartelería, pues seguirase colaborando con elas para seguir facendo esta documentación, vale, esta cartelería. E a maiores, vou deixar por escrito isto, vale, isto para vos, non sei se tes alguna pregunta máis? Gracias por a explicación, solo unha pregunta. Esta toda a cartelería xa teñen a asociación? Xa teñen, sí. Sí, moi ben, moitas gracias. Vale, gracias. Bueno, pois non hai nada máis, damos por levantada a sesión. Moitas gracias.